Benvidos a Santiago Si. Hoxe imos falar dos premios María Casares que se entregan na Coruña o vindeiro mércores 21. E para falar dos María Casares imos falar ca vicepresidenta da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, que non é outra que a actriz Mabel Rivera. Mabel, benvida. Que tal, Carlos? Pois mira, estaba facendo memoria e estaba a pensar, tiven que buscar algún dato, non fixen a memoria así tan, tamén busquei algún dato. Non nos levas todos aquí postos. No. Ben. Estaba a pensar que no ano, penso que aproximadamente, debía ser no ano 91, 92, eu estaba en Vila García, sentado na butaca do teatro que había na Casa da Cultura, e estaba a ver en riba do escenario, entre outros moitos actores, estaba vendo a Mabel Rivera, estaba vendo a Rosa Álvarez, estaba vendo a Marisa Soto, nunha peza. Non, en xogos. Xogos a hora das... En xogos a hora das extra, non naquela altura, caramba. 91, creo que era. Eu creo que desa época xa é un pouco máis inventario. Bueno, pois era xogos. Pero estábamos as tres, tamén estábamos as tres. Eu lembro xogos foi onde vos ven as tres, non? E entón pensaba, as voltas que dá a vida, Marisa non está, ti tes un Goya, e és vicepresidenta da Asociación de Actores e Actrices, e Rosa vai recibir un premio que leva o nome da súa compañeira. Nos facemos maiores e dá todo voltas, que nos vai xuntar outra vez as tres nun escenario, escenario tan fermoso. Vaimos xuntar as tres de algún xeito nun escenario. Efectivamente. Para min é, mira, estás me dicindo isto e eu levo todo este tempo dándolle voltas ao tema, que vai ser moi forte para nós. Claro. Sei que para a Rosa ten unha significación especial, mas é que con Rosa pasa unha cousa. É a socia número 1 da Asociación de Actores e Actrices. Iso non sabía, Rosa é a socia número 1. Number 1, tú. Efectivamente, e precisamente no momento de darlle tamén, o sea, ímonos dar un pouco, ímonos dar un ánimo, ímonos dar un pulo, ímonos homenaxear un pouco a través das nosas asociadas. E ela é a número 1, e vos son a número 5. E ti a número 5. E Marisa eu creo que era a número 3. Porque foi todo un grupo de xente que isto xurdeu en torno a iniciación do Centro Dramático Galego. Cando o Centro Dramático Galego era o que tiña que ser. Era un lugar onde realmente confluía ali toda a xente que estaba na profesión e fora da profesión, porque eu levaba moitos anos sendo actriz afeccionada, e moitos actores e actrices que facíamos teatro afeccionado fomos sendo chamados a formar parte do teatro institucional porque facíamos falta nese momento. E entón aí empezamos a confluir unha serie de xente. Rosa e Marisa estaban as dúas no primeiro espectáculo que se fixo no CDG, que foi Boisec. Eu estaba no segundo, que era Agasallo de sombras, de Roberto Vidal Bolaño, da súa autoría e dirección tamén. Agasallo de sombras, perdón, é a de Rosalía. Sobre Rosalía de Castro. Sobre Rosalía de Castro, efectivamente. As tres Rosalías. Era un texto precioso, como unha posta en escena impresionante tamén. Foi o meu primeiro traballo como profesional. De feito, eu traballaba en Astano S.A. como traductora. Ti traballabas en Astano e acabaste... reconvertínme vía teatral, que che parece? Foi fantástico, foi a miña reconversión. Que maravilla, e as voltas quedou ata día de hoxe. Efectivamente, e ali foi cando nos empezamos a encontrar, pero xa dende dentro daquela profesión que se estaba institucionalizando e que realmente era moi necesario, porque dáballe de repente un prestixio e un respeto a unha profesión que ata daquela fora así como de tirado. Por que os actores sempre tedes un contacto ca realidade? Estou a pensar no que sucedeu agora mesmo en outras entregas de premios, como os Goya, como os Mestre Mateo, a presenza de mulleres, a reivindicación de máis mulleres, e parece que hai unha parte da sociedade que non entende que os actores sexades máis que ficción e que sexades tamén persoas con opinión. É que, de feito, nos contamos, nos de alguna maneira, apelamos á sociedade para que reflexione sobre as cousas que pasan. A mí me parece que somos nós, xustamente, o noso oficio. Nos contamos estas cousas nos escenarios.
que escribía Shakespeare. O sea, Sí. que pasa con Ricardo III? O sea, todas esas reflexións sobre o poder, sobre o abuso do poder, sobre as injustizas, sobre as relacións entre as persoas, están nos textos teatrais. Eu teño É o unha noso oficio fascinación. contalos, e como persoas, como estamos totalmente imbuídas destas problemáticas. E aínda que non fose máis que como persoas cunha conciencia crítica, tamén é certo que temos unha certa capacidade de relación co público. Entón, de algún xeito, ás veces somos como un referente, e entón iso está moi ben. Tamén que a xente poida ver, ao mellor, pois, a través de determinadas actitudes que nos tomamos, dicir, mira, pois fulanita ou fulanito que fan tal e cual papel, participan nesto, pois se cadra, e lles damos unha certa credibilidade, e a mí iso pareceme fantástico. Se somos actores e actrices cunha seriedade, sabes? E a mí pareceme que para iso estamos. Fíjate que eu teño unha especie de fascinación cando coñen un texto clásico e o transportan a outra época, pois un Ricardo III na Segunda Guerra Mundial. Sí, víchelo, é fantástico. Claro, entón, porque ao final demostra que cometemos os mesmos erros e que temos que estar aprendendo constantemente. Ides facer unha festa. Ides facer unha festa, que é a festa dos premios María Casares, que lembramos, María Casares é unha actriz galega que fixo parte da súa carreira en Francia, musa de Cocteau, bueno, unha das grandes, que agora empeza a ser recoñecida. Amante de Albert Camus, por favor. Por exemplo, unha muller fascinante e que o teatro galego homenaxea cada ano para homenaxearse al mesmo. Entón, o premio chamase Premios María Casares. Serán o mércores 21 de marzo, no Teatro Rosalía, na Coruña, e isto é un xeito de poñer en valor, eu sempre digo, os premios tampouco é festas entre amigos, son unha festa entre amigos, pero tamén en certo xeito, ou esa é a miña idea, os premios teñen que valer para que moitas pezas teñan unha segunda vida, para que dicir que esta peza ten 4, 5, 6 María Casares xa un recoñecemento, igual que ti tes un Goya. Eso, supoño, o agardo que marcara un pouquiño un antes e un despois a nivel profesional, que che abrira máis portas das que tiñas ata ese momento. Entón, os premios teñen que ter tamén un pouco esa finalidade, non? Axudar nunha carreira. Os premios realmente son a posteriori dun traballo. Entón, o importante é o traballo. Claro. O traballo ben feito, os traballos que teñen sentido, e aí é cando nos realmente podemos actuar. É dicir, se non hai unha materia sobre a que poidamos actuar, pouco temos que facer. Claro, eu digo os premios para poder seguir actuando. Efectivamente, que pasa? Que funcionan como recoñecemento de algo xa feito. Certo é que tampouco che garanten nada de cara ao futuro. De feito, ti sabes que hai como esta especie como de malfalo, sabes? O sea, como un pouco, eu aínda, mira, hai unha semana e pico, estiven vendo unha función de teatro en Madrid que me encantou. Unha das actrices protagonistas era Cristina Marcos. Bueno, Cristina desaparece, o sea... Falei hoxe dela, sí, porque estaba a contar unha historia que sempre me gusta contar, bueno, porque tiven que facer unha charla, e contaba a historia de la Regenta, de cando se rodou a la Regenta, a Regenta era Aitana Sánchez Gijón, e a criada era Cristina Marcos. Van a non sei que festival, e premian, creo que premian ese, pero a quen premian é a Cristina Marcos, e Cristina Marcos conta a volta que ese papel chegalle de rebote porque moita xente non quixera ser a criada de Cristina, de Aitana Sánchez Gijón. E falei diso, o efímero que é unha actriz maravillosa, que creo que ten un Goya por todos os hombres sois iguales. Por todos os, efectivamente, e ela falaba o que é a maldición do Goya, é dicir, despois diso ela botou moitísimo tempo sen traballar. Imagínate unha muller como a min, unha actriz como a min, xa roldando naquela altura de mar adentro, roldando os 50, en Galicia, e cun mercado realmente saturado a ese nivel, é dicir, porque falamos do famoso teito de cristal, tristemente famoso teito de cristal, pero é unha realidade absoluta. Nos, a partir dun determinado momento, é que estamos desaparecidas, Carlos. Claro. Sou unha actriz en vías de extinción. Entonces, sabes, sen embargo, para que funciona nun determinado momento? A min de que me valeu o Goya? Para que a xente me vise de outra maneira. Bueno, que romperamos a imaxe de Balbina. Efectivamente. Que non está mal, pero para sabes facer gañar máis de repente, cousas. efectivamente, claro. Pero ten que isto para min me demostra o que moitas veces levo pensando e que creo que é acertado. Necesitamos unha mirada exterior.
pero as miradas que nun determinado momento lanzamos en proximidade están moi viciadas. Chega un momento en que xa non vemos máis. É dicir, o encasillamento funciona. E os que menos cremos en nós mesmos somos os que estamos máis próximos, os e as. E no caso das mulleres, pois, funciona todavía peor, e canto maiores vamos, eu vou cumprir 66 anos, Carlos. Está estupenda. E xa sei que isto da igual, porque... moi amable. Non, está estupenda. Eu síntome chea de enerxía, ademais, síntome con ganas, e o que aínda diría máis, que isto é un clásico de Miro Pereira, aínda diría máis, con máis posibilidades que nunca de facer determinadas cousas. Pero isto escoitaba de tomar riscos. Isto escoitaba yo a Colomo. O mercado, a min non me permite. Pero bueno. Porque non hai, pero o que dicías, escoitaba yo a Colomo onte nunha entrevista que dicía que cando el leva un guión a unha produtora que sempre lle din, e esta comedia de que va? E el lle di, bueno, é que non é unha comedia, ten algo de comedia, ten drama, ten... Efectivamente. Hai, hai unha gama e hai un abano tan amplo que nós o único que necesitamos é, por un lado, a confianza de que se nos diga quero que ti fagas isto. Mira, a min acaba de pasar unha experiencia que realmente me parece digna de agradecer. Non me pasara nunca. Un señor que vai facer a súa primeira película, que está asumida por unha produtora, e a produtora que acaba de levar pola que premiaron o traballo de Natalie Poza en No puedo decir adiós. Ese peliculón que aínda non vin con Juan Diego, Lola Dueñas, Lola, e Natalie a miña Poza. querida Lola. Pois, fantástica, moi recomendable, se tes ocasión... Sí, que a teño, bueno, porque teño unha plataforma que a teño ali para ver. Efectivamente, eu tamén, bueno, fantástica, de verdade, unha película destas películas raras. E que vaya tres, Ostras, e que historia. Bueno, pois, os produtores desta peli van facer unha primeira película dun director. Director que leva feitos moitas curtas, tal e cual. A guionista é Beatriz Sánchez Arévalo, irmá de Sánchez Arévalo. Hai un grupo interesante, tal. Póñense en contacto co meu representante, me dime representante, Mabel, mira, non che podo dicir máis do guión, porque é que queren que o teñas ti, pero que cho queren mandar en papel. Que xa non se mandan os guións en papel? Correo electrónico e en plan así anónimo. Bueno, pois eu recibo este guión e pon guión para Mabel Rivera. E ven dentro unha carta do director, dicindo, querida Mabel, estou encantado. Cando empezamos a escribir este personaxe, é un personaxe pequeno, tan bonito. Estabas ti na miña cabeza todo o tempo. Estou encantado de que aceptases ler este tal. Oxalá que nos vexamos dentro de pouco. Que che parece? Pareceme que nos humanizamos, Pareceume tan fermosísimo, é dicir, esta cousa de o que nos necesitamos, non adoración nin cousa polo estilo, que non somos currantas, punto. Pero que alguén che diga, pensei en ti para facer isto, ti sabes que... ¡Guau! Claro, porque falemos de actores, que estamos falando de actores, non? Claro, que isto sempre... Tamén me gusta insistir moito neste feito. Ti, o mellor, gravas unha temporada dunha serie, Pazo de Familia, que era o que estás a facer, non? Entón gravas Pazo de Familia. Pazo de Familia, o mellor, estás 2 meses, 3 meses, o tempo que sexa. Isto emítese, e o mellor estás 6 meses no que estás sen facer nada. Claro, porque o mellor non chaman, ou chama unha película, ou non che convence, ou pois non está no convenio, ou, lóxicamente, o sea, o teu traballo, en certo xeito, sempre está no aire. Sempre estar esperando, é dicir, nós cando terminamos un traballo, como digo moitas veces así medio de coña, pero é ben certo, non? Terminamos unha tanda dun traballo, quedamos despedidas e non sabemos se vai ser a última vez que teñamos traballo. E que non sabemos, non hai absolutamente nada que nos garanta un paso posterior. Eses pasos que nos necesitamos tanto para crecer, para desenvolvernos sobre todo como actrices, porque o temos moito máis crudo, moito máis complicado. O sistema, tanto teatral como cinematográfico, como de audiovisual, neste país non ten nada que ver co que viviu María Casais. Non, hoxe en día non.
Teatro, falemos de teatro porque estos son os premios de teatro, son os premios María Casares, mércores 21 no Teatro Rosalía da Coruña, ali entregaránse os María Casares. Este ano toda a festa irá a cargo de Talía Teatro, que tamén cumpre 30 anos, e a música irá da man de Coro Encaixe. Coro Encaixe. Teatro Rosalía de Castro, mércores 21 de marzo, premios María Casares. Este ano o premio homenaxe é para grandísima, que calquera premio é pouco, Rosa Álvarez, grandísima como actriz e grandísima como persoa, porque teño a sorte de coñecela un pouquiño, tampouco che vou dicir que son amigo, porque non somos amigos, pero sí que nos coñecemos un pouco e parece unha maravillosa persoa, aparte dunha gran actriz. Teatro, se teño a ti, vou falar de teatro contigo. A última vez que vinche en riba dun escenario, ahora me dirás se fixaches algo máis, eras María Calas. Ai, que bueno. Eras María Calas. Masterclass chamabas aquelo. Masterclass. Sí. Foi un traballo que, máis, foi unha proposta miña. Eu tive en ocasión de velo, feito noutro lugar e por outra... Esta función de teatro representouse en moitos lugares. Eu vina, por exemplo, en Buenos Aires, feita por Norma Leandro. Oh, Virgen Santísima! Estas son palabrísimas. Sí. Joan Woodward fixo en Estados Unidos. A muller de Paul Newman. A que foi muller de Paul Newman. É dicir, que foi un traballo, e pareceume un texto tan fantástico, traducino eu. Fixen eu a proposta para leválo á escena. Costoume bastante, porque aínda tardei tempo en conseguilo, e realmente foi unha... Tío, un pianista. Isto é, o título de Masterclass ven precisamente porque é como se fose unha Masterclass das que María Calas daba na Academia Juilliard de Nova York. Había poucos actores. Sí, era unha... O sea, era a actriz que facía Calas, un pianista, que era, digamos, como o saco de boxeo, sabes, que levaba todas as bofetadas, e despois había unha soprano, un tenor, que eran máis ben, bueno, había unha soprano que era máis ben actriz, porque non chegaba a poder cantar en ningún momento, a Calas nunca se deixaba. E despois, si había unha soprano que tiña que cantar, cantaban... Pois eu quedeme con xesto teu cun pano vermello, que había... Sí, que había... Que había así un momento no que ela recordaba a morte do seu fillo. Un aborto que tivo. E era como o sangue que se... E fixeches máis teatro despois? E vache dicir que aínda en decembro do ano, este decembro pasado, fixemos a última función doutra María, pero das Marías de Santiago, de Boaxa e Carmín. Ah, sí, que estabas con Belén Constela, claro, certo, claro. Si estaba, mira, vou dicir unha cousa que vais a entender mal, si estaba vos o cartel por todos os bares, había, claro. Sí, porque había moito, está moi ben que tamén o pequeno comercio, a industria do ocio, xúntese co teatro, establezamos novos lazos. É absolutamente imprescindible. Que vou dicir onde? No Pazo de Altamira tiña un carteliño que poñía espazo colaborador ca montaxe... E aquí en Compostela estivemos, ademais foi unha experiencia estupenda, porque... Dúas veces? Estivemos 2 veces, é dicir, estivemos a primeira vez 4 días seguidos, que parece xa como unha heroicidade cando antes isto se facía. O Centro Dramático, por exemplo, isto facía de maneira periódica, e obrigada prácticamente, por todas as... como mínimo, as grandes vilas e cidades de todo o país, porque se debe dicir, é o centro público, o teatro institucional. E agora, de repente, facer 3-4 funcións seguidas nun lugar, como Santiago de Compostela, que nos parece como... E está funcionando de maravilla. Todas as experiencias que se están dando de todas as compañías que están pasando, facendo funcións continuadas, e que é o que necesitamos tamén para consolidar os espectáculos. Necesitas que alguén vexa o espectáculo, que yo conto veciño, que che dé tempo a facer publicidade, que ti fagas un plan, mira, estos están, pero solamente están este día, que este día non podo, bueno, pues si hai 3 días podo elexir. Efectivamente, se vas un día e marchas para a túa casa ou vas a outra punta do país, por exemplo, ao Barco de Valdeorras, que foi onde fixemos a nosa última función, pois é que
perdes esa referencia, xa non tes posibilidade de que o boca a orella poida funcionar. E funciona potentemente. E aquí estivemos, xa te digo, repetimos porque quedou moita xente fora, foi unha experiencia fantástica. E a nós, tanto a Belén como a min, como a Butaca Cero, os nosos xefes aí, Xavier Castiñeiro, o director, Esther Carrodeuas, a autora e a axudante de dirección, e tamén os distribuidores M2, para eles foi unha experiencia fantástica porque houve moita xente que foi ao teatro por primeira vez para velas a elas. Para velas Marías. E o fantástico era que nos decía, elas eran así, porque está feito desde a máscara. É máscara, é teatro de máscara, está feito desde esa estatua que está aí na Alameda de Compostela. Son esas dúas mulleres que non se moven de aí, o que se move a cidade ao redor. Claro. Que visión máis bonita. Facemos un pequeno parón nesta conversa con Mabel. Regresamos e ímonos. Claro, ter a Mabel ao lado é unha tentación para falar de mil cousas. Despois ímos falar do que son os premios María Casares, de todas as nominacións que ten dende Voadora, Il Maquinario, que máis? O Centro Dramático Galego, Elisa Marcela. Bueno, hai unha serie de pezas maravillosas porque aparte todo o que os nomeados deste ano son dunha calidade pero fantástica. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe non teño xeito de poder xuntar de algún xeito. Estaba eu esperando iso. Que non hai xeito, non hai... A ver que busca, pero non. Non lle atopo. Non lle atopo. Por cal queres empezar? Polo que ti desexes. Por María Victoria, por cambiar un pouco a orde, que sempre deixamos as veces de segunda. Pois comezamos logo, María Victoria Moreno, sementadora de futuro. Que nos cansamos de dicir que este ano, o Día das Letras Galegas, vai dedicado a María Victoria Moreno, que era unha muller que en orixe non era galega, pero como di aquí, que me gusta moito esta frase, di galega de feito e de corazón, falante comprometida dunha linguaxe aldraxada. Dunha lingua aldraxada. Dunha lingua, perdón, dunha lingua aldraxada. Bueno, pois María Victoria Moreno, sementadora de futuro, de Isabel Soto e Xavier Senín. Este libro ven a completar, explicabasme ti... A ver, os autores, Isabel Soto e Xavier Senín, digamos que fixeron como unha especie de equipo, con Marilar Aleixandre e con Fina Casal de Rei, que xa presentamos anteriormente tamén ese libro. Sí, que este era, como se chamaba? María Victoria Moreno, a muller que dormía pouco e soñaba moito, podía ser, algo así, sí. Ahora xa me líos co título. Bueno, cuestión que fixeron, digamos, como unha especie de equipo, puxeron todas os seus datos, as investigacións, todo coñeceron dela, puxeron un pouco en común e fixeron aquela edición que era máis dirixida a público infantil, juvenil, e esta que vai dirixida a un público máis adulto, non? Ben sendo, pois eso, tamén unha biografía e a traxectoria de María Victoria Moreno desde que naceu alá en Extremadura ata que coñeceu, se enamorou de Galicia e quedou aquí. Claro. E pasou, pois, mira, mestra de mestres, traductora, libreira, ensaísta, conferenciante, profesora feliz de selo. Isto gustame moito cando di profesora feliz de selo e sementadora de futuro que soñou un mundo mellor para os que veñen detrás. Bueno, pois eso é un volumen, digamos, de referencia para coñecer a fondo a vida desta... Que non quede simplemente nun día, senón que isto sirva un pouco para recuperar algunha figura esquecida ou poñer en valor, non? Hai unha cousa que din neste libro, que o din, ademais, no prólogo os autores, e é que ata agora creo que é a cuarta muller únicamente que se lle dedicou, hasta agora foron todos homes, agás Rosalía, María Mariño, Herrera Garrido e María Victoria Moreno. E entón, por un lado, eso, que sexa muller, e por outro lado, que sexa autora de libro infantil e juvenil, que parece que moitas veces é considerado como un xénero menor, digamos, non? Entón, bueno, pois é darlle tamén ese valor. Pois María Victoria Moreno, sementadora de futuro, de Isabel Soto e Xavier Senín, editado por Xerais. Estábamos a comentar o bonito que era, o ben feita que estaba esta edición facsímil
de La lámpara maravillosa, ejercicios espirituales de don Ramón del Valle Inclán. Edición facsímil publicada por Alvarellos, pois, Ópera Omnia, era unha colección que comezou precisamente con este volumen, no 1916, pon ejercicios espirituales. Realmente o libro preséntase como unha autobiografía do autor, Pero teño que facer unha pregunta, que últimamente estou un pouco gamberro, pero Valle Inclán fumaba porros. Creo que se sei por onde vas, xa Valle sabía. Inclán fumaba porros. Ti fiaches todo o que pon aí. Aquí detrás pon. Pon realmente que ese libro está escrito. Aquí detrás pon, onde está? Espera. Sempre lle buscas aí a... Claro, que di? El libro se nos presenta como una autobiografía del autor quien, fascinado por el mundo del ocultismo, desea transitar por nuevos senderos creativos y no duda en experimentar, por ejemplo, con el propio cannabis. Pois Eu deixo aí. Fixe unha pregunta, deixo aí unha pseudo-resposta. Bueno, síntese peregrino, fala de Santiago, que el chamalle a súa rosa mística de pedra. Sí. E, bueno, pois, a maiores esta edición está... Leva un prólogo do Neto, que é Joaquín del Valle Inclán Alsina, e máis un estudio a cargo de Olivier Rodríguez Tudela. E leva tamén fotografías. Sí, fotografías. Eu teño aquí marcadas algunhas cousas. Pois mira, por exemplo, Valle Inclán se halla en 1916, que é cando se publica isto, en un punto crucial de su carrera de escritor decadente y modernista, con la madurez de su medio siglo cumplido y su cátedra en la Escuela Nacional de Bellas Artes de San Fernando, cree llegado el momento de ofrecer no solo un compendio de estética, sino la ejecutoria de su consagración artística por encima de la vulgaridad de la época. Ben. Bueno, foi el preocupouse moito, pois eso, da estética. Digamos que Valle Inclán, con todos os seus libros, traballa un pouco como xeto artístico. Bueno, agora, xa que falamos de Valle Inclán, que ten tamén moito que ver con que se perderon os dereitos, ou seja, cando pasan X anos, creo que son os 75, 80, despois da morte dun autor, pois a súa obra pasa a ser de dominio público, excepto as traduccións. Eso teñámoslo sempre claro, ou as execucións no caso de ser unha obra musical. Pois agora tivemos A cabeza do dragón a cargo de Excéntricas, Martes de Carnaval a cargo do Centro, e agora a vindeira montaxe do Centro Dramático Galego é Divinas Palabras Revolution, creo que se chama, que é unha visión nova, efectivamente. Pois xa sabedes, afondar tamén na figura de Valle Inclán con esta maravillosa edición facsímil da man de Alvarellos e o Consorcio de Santiago, La lámpara maravillosa como edición, ejercicios espirituales de don Ramón del Valle Inclán. E estes libros tamén están moi ben. Isto é unha colección nova, publicada por Bordalino Ediciones, trae 8 títulos, aquí só collen 4, pero bueno, realmente a colección consta de 8 títulos, son colección Anxo Sabela, pois Anxo está doente, son 4 e 4. Anxo está doente, vai mercar, ten unha irmanciña e vai á escola, Isabela ten sono, a hixiene personal, as boas maneiras e están cos avós. 4 para un irmán e 4 para outro. Bueno, son cousas, sabes, cotiás, que podes facer calquera dos nenos, e teñen unha cousa de bo, e é que veñen en letra mayúscula. E este tipo de contos que son para os máis pequenos, bueno, a letra mayúscula son as primeiras letras que empezan a coñecer antes das minúsculas. Así que tamén é importante que en galego había moi pouco con letras mayúsculas. E despois está moi ben, porque ao final de todo veñen 2 páxinas guía para educadores. Entón, di, fomentar a lectura na infancia, consellos para fomentar a lectura, pero aquí, por exemplo, pon Anxo vai mercar. Específico de cada un dos contos. E explica. Ir mercar cos cativos é unha das mellores actividades para implicalos nas tarefas familiares. Explica cousas como hai que facer unha listaxe, explicarlle aos rapaces que se van mercar cos... O sea, que cando van mercar cos pais hai que cinguirse a esa listaxe, explicarlle o que é unha boa alimentación... Claro, a alimentación pois vai relacionada ese tema co propia compra, non? E estes temas van en cada un dos libros. Por exemplo, o irmanciña, pois eso, os celos, non? Que é o máis... Pois xa sabedes, tamén na man de Bordalino Ediciones chega estes 8 títulos sobre Anxo e Sabela. Tamén tiñamos La lámpara maravillosa, ejercicios espirituales de don Ramón del Valle Inclán, que é un facsímil, unha edición facsímil cun estudo e cun prólogo e con moitas fotografías a cargo de Alvarellos e o Consorcio de Santiago, e unha biografía de María Victoria Moreno, que é autora homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas, que é María Victoria Moreno, sementadora de futuro, de Isabel Soto e Xavier Senín, editado por Xerais.
Sigue sin atoparlle ningún nexo, pero vale. eu xa ca pregunta que deixei no aire, Sí, xa creo cada un que cumprimos xa, para crear un pouco de expectación, efectivamente. cumprimos da bondo, ata a Ata vindeira vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar con Mabel Rivera pois de todo un pouco do oficio de actriz, dela como vicepresidenta da Academia de Actores e Actrices de Galicia, e estamos a falar basicamente desta xarriña, pero en versión xigante, que é a xerra que reproduce a cara de María Casares, que é o premio que se lles dá aos actores e actrices de Galicia nos premios que levan o nome desta muller, nos María Casares. Dicía, claro, que aparte este ano, nos que están nomeados, alternase moito as grandes compañías, as compañías novas, pero que xa non son tan novas e xa están a ter un percorrido incluso fora de Galicia, os proxectos máis persoais que están a triunfar. Claro, que temos, por exemplo, a obra que máis nomeacións ten é a de Resaca, de Il Maquinario Teatro. Il Maquinario. Il Maquinario é unha compañía que está moi ben, ten, por exemplo, a Melania Cruz, que acaba de ser galardoada co Premio Mellor Actriz nos Mestre Mateo. Pero tampouco é unha compañía que sexa hipercoñecida, non? Pero, en cambio, ten moi boa acollida de público, insisto, e 10 nominacións os María Casares. Desto falou dos premios, de que isto poña no panorama a esta compañía, que a xente diga, se esta compañía ten 10 nomeacións, algo ten que haber detrás. O que sí está claro que, por exemplo, aquí quen entra a facer esas valoracións é a xente da profesión. Claro. E de alguna maneira, ás veces non ten por que coincidir, digamos, co gusto do público, nin co gusto da crítica, pero non é o caso. E que os premios son subxectivos moitas veces. Efectivamente, pero quero dicir, o sea, que a opinión que nós como profesionais poidamos esgrimir, ás veces é un pouco mellor peca dun exceso de criticismo, non sei que, unha exixencia, pero neste caso, en todas as nomeacións, hai unha coincidencia. E o caso de Il Maquinario é curioso porque o que ti acabas de dicir, é dicir, non é, digamos, das compañías que teña un nome de máis tempo, pero dende que empezou está totalmente catapultada. Así un pouco como ibuprofeno. Ibache facer un pouco esa comparativa, tipo como ibuprofeno, non? Que é unha xente máis que xa se está proxectando, que me parece algo tan necesario e tan merecido, ademais, como é que estarse proxectando fora de Galiza. É dicir, estar, digamos, no mesmo plano comparativo que outras compañías do resto do Estado, porque é que senón parece como que non nos podemos mover de aquí, e é absolutamente necesario tamén por contrastarnos, por coñecer e porque se nos coñeza dende fora. Entonces, o caso del Maquinario vai bastante por aí, é dicir, é xente que está xirando moitísimo por fora, e iso é moi importante, incluso fora de España. O sea, mira, que antes me dixeches a túa idade, presumiches dela, 66 anos, eu che dixen que estaba estupenda e o sigo repetindo. Como yo diría un señor, como yo diría un señor, si considero que está estupendo. Claro, como non, eu así o tomo, claro. E os teus 66, por exemplo, gustaríache, ti que fuches dirixida por directores magníficos en teatro, en cine, en televisión, por exemplo, gustaríache ser dirixida por Marta Pazos? Pois, vouche dicir unha cousa, botei de menos nestes últimos Mestre Mateo, que foron dirixidos por ela, porque, a ver, xa non falo a nivel de compañía, porque moitas veces un se ve máis limitada á hora de poder facer unha escolla, é dicir, os medios son limitados e a xente moitas veces tense que cinguir aos elencos cos que conten a súa propia compañía, non digo nada. En todo caso, habería que lanzarlle mellor a pregunta a ela. Non sei se a ela lle interesaría traballar con actrices maiores. Cunha actriz de determinada... Sí, fixeron un espectáculo, pero vamos, que era dentro desa... que iba dentro desa problemática, non? O sea, xente maior e tal e cual. Pero o que é así conxugar, teño a sensación de que a liña deles, de Boadora como compañía, vai un pouco como
como plasmando problemáticas de xente dunha gama de idade máis Pero deixámolo no aire, deixámolo no aire e supoño que isto é unha Voando. cuestión... Voando, efectivamente. Sí. Non sei se a ela lle interesaría, Eu como dicía- agora que mo preguntas. Claro, non sei. claro, seguramente. Boteino de menos, por exemplo, na Na gala que houbera máis presenza de mulleres por riba dos... Maiores. Claro, dos 30, Maiores. 30 e pico. Mira, eu sempre o digo, eu bailo estupendamente a danza do ventre, porque non me deixan demostralo. En fin, é unha tontería, pero é unha maneira Sí, de sí, dicilo. Por que non? Que pasa? Falamos de teitos. Este é un teito moi problemático e moi complicado. Sabes por qué? Porque moitas veces nin as propias mulleres, nin as propias actrices o ven con claridade. Claro. Non digo máis. Por que falaba de Marta Paz? Explíqueme ben. Perfectamente. Se algo tes é que te explicas moi ben. Verdad, que ben me Sí. explico, polo menos Falaba de que Marta ben me Pazos entendes. porque as seguintes dúas obras en número de nomeacións que son Sí. Soño dunha noite de verán, bueno, Martes de Carnaval do Centro Dramático Galego Martes de Carnaval, ajá. e Soño dunha noite de verán de Boadora, as dúas están dirixidas por Marta Pazos. Por ela, ¿no? sí. Por Marta Sí. Pazos. Eu Soño non a vin, eu vi Martes de Carnaval. Sí. A mí Martes gustoume moito, pero si é certo que agora que dis, non sei se non había papéis, non o teño que facer moito a memoria, pero si é certo que había moito home xa maior, o sea, había máis homes maiores que que mulleres, vou dicir unha cousa, que jodido Veña. é ser actriz, sí, non? Sí, sí. Xa pasadas unha idade. Mira, de feito agora en En xeral, non, en xeral, é que No, penso que en xeral. non hai En unha idade, xeral, non en hai unha xeral. idade boa. non sempre parece que non sei, que estamos como mal colocadas, Sí. que nacemos ou antes ou despois dun, non sei, como que non estamos nunca no momento axeitado para facer os traballos que sexan. Eu moitas veces teño esa sensación. Mira, agora, por exemplo, se acaba de estrear a nova estrea de Ibu Porceno, que teño moitísimas ganas de vela, que vin unha lectura dramatizada que organizamos, das que organizamos na Asociación de Sí. Actores e Actrices, que esta de O Rei. Ajá, Bueno, pois aí hai un personaxe dun home maior, é dicir, é un trasunto de Rei Lear, sí. sabes, pero traído a unha taberna galega. Ajá. Está fantástica. Bueno, a min aquela lectura encantoume, xa yo dixen a Santi, a Marían, bueno, pareceme fenomenal. Pois aí tes, é dicir, un actor de certa idade, como é Miguel Borines, que debe estar fantástico nese traballo, teño moitísimas ganas de velo, sen desmerecer o resto, pero home maior, non sei que, eu vexo outros actores, compañeiros, que non paran de traballar. Parece como que a idade vainos enchendo desa especie de sabiduría e dese recoñecemento que nós, como actrices, tamén temos, pero non temos ocasión de plasmalo en traballos. É moi duro, Claro, entón tamén temos que darlle aí un tirón de orellas aos dramaturgos para que miren un pouco máis aló, que escriban máis sobre que escriban máis... Aparte, Claro. Bueno, ti que ves de facer agora un culebrón, non? Que podía ser Pazo de Sí. Familia. Claro, é que hai mulleres fantásticas, Sí. por exemplo, na historia dos culebróns sempre foron moito máis divertidas. Esa Ángela Channing, esa Joan Collins, non? Sí. Sempre foron moito máis divertidas que os homes. Blake Carrington o de Sí. Dinastía era un aburrimento de señor. Pero, a ver, supoño eu que tampouco se nos debe reducir as potencialidades ao feito de sermos malísimas. No, pero tampouco dramatísimas. Ou Aquí- autoritarias Sí. ou tal. Senón, non sei, bueno, pues, podemos ser incluso historias. super divertidas e enloquecidas. E xente pois cargada de pois eso, de coñecemento, de boas abelencias tamén, acumuladas ao longo dos anos, e que ten moito que ofrecer a unha sociedade, xa non simplemente pois, a unha familia tal, senón, é dicir, que temos un sentido social tamén. Mira ti a cantidade de mulleres, de aboas, que están sacando adiante fillos, netos, o sea, a ver, é que son un motor, e isto parece como que non se sabe ou que non se ve ou que a ninguén lle dá por... Bueno, hai traballos fantásticos a respecto, Sí, pero son menos dos pero que... son claro. moi minoritarios, iso sí. A Cabeza do Dragón, que foi esta volta... Bueno, este ano, claro, están un pouco marcados María Casares pola chegada ao galego de Valle Inclán, en Martes de Carnaval, sí. e A Cabeza do Dragón de Excéntricas, Elisa e Marcela,
Elisa Marcela, que agora parece ser que xa vai directamente, vai levar ao cine Isabel Coixet. Hai películas xa, sí, vaise rodar en gran parte aquí, Seica. Pois aí imos cara a Elisa Marcela. Bueno, que sí que son uns premios que ao final... Están como, de todas as maneiras, o que sí está claro, penso que hai unha tendencia clarísima duns anos a esta parte, e é que o teatro está mudando porque a sociedade está mudando tamén. É dicir, hai un relevo clarísimo, estámoslo vendo aquí. Iso é fantástico, porque iso tamén é un garante dun futuro, e dun futuro que ven cunha potencia, ten moito que ver tamén, e non é casual, tamén coa formación. Hai un potencial aí extraordinario, entonces nese sentido, e vanse incorporando tamén, fíxate, hai moitísimas mulleres aquí implicadas tamén. De feito, pois, por exemplo, nós antes falábamos de alá polo ano 1987, ai por Dios, tanto tempo, que fixemos Rosa Álvarez, Marisa Soto e máis eu, a primeira compañía constituída por actrices, e agora, fíxate, está... Teatro do Malbarate. Malbarate era unha compañía... de actrices, de nolas tres. Era de nolas tres. E que foi cando nos conectamos no centro dramático, pero é que non o pensamos con afán de modernidade, pensámoslo como unha necesidade absoluta. E entonces a nosa teima era, de feito, iso é algo que eu vou dicir nesta entrega de premios, necesito dicilo, non esperar, non estar sentadas na casa esperando a que ninguén nos chame. E tiñamos clarísimo que tiñamos que ser nós como actrices, nós como mulleres, as que intentásemos mobilizar os nosos mecanismos de traballo, non agardar a que un director confiase en nós, senón, pois agora vou te contrato eu, a ti como director, e a ver se me gustas ou non me gustas como director ou como directora, que traballamos consciente dos dous xéneros, non? Pero si sermos nós quen impulsásemos os nosos mecanismos de traballo. E non se perden as ganas? Xa daqueles... Digo, despois de tanto tempo loitando, non hai días que dis... Pois xa me parecía que chamar alguén a porta, Que sí que me acabas de contar que che mandaron, que che mandan guións, que tes ofertas, non? Sí, teño, afortunadamente, proxectos. É moi importante ter sempre algo, digamos, aí na carteira, sabes? Sobre todo por ternos mesmas a seguridade de que aínda pintamos algo, de que seguimos sendo necesarias para traballar. Pero sí que é certo que as cousas tamén, se non as buscas, tampouco che aparecen, É dicir, tamén te tes que mover. As épocas nas que non traballamos, nós non paramos de traballar nunca. Ou buscando, ou lendo, ou... Para min un traballo ir ao cine, un traballo que me encanta facer. É dicir, ou formándonos en cursos, ou viaxando, ou índonos a sitios para ver traballos de compañeiras e de compañeiros, para tomar contactos, para mobilizarnos, para irnos a visitar, como no meu caso moitas veces, ao meu representante, falar con el, a ver que posibilidades hai por aquí, por alá. Mira, gustaríame facer isto con tal xente, intentar mover tamén por os diferentes ámbitos, cine, televisión, teatro, porque nós debemos estar activas nas tres, e incluso en máis cousas, é dicir, hai xente que incluso fai música, é dicir, estar aí, non sentarse a esperar, isto non o podemos facer nunca. Eu, de feito, non o fago nunca, se non está, pois estou facendo, é dicir, sempre ten que haber unha actividade, eu non me vexo metida na casa para nada. Pero o 21 o que imos facer é celebrar os premios María Casares. Que son os 22º. 22º. 22º, mi madriña. Fíxate, 22 anos xa. Eu non sei se a audiencia sabe, se ti coñeces tamén, Carlos, que María Casares, cando arrancamos con estes premios, contactamos con ela. Isto contoume alguén, pero conta, por favor. Sí, chegouse a falar con ela directamente para convidala. Ela ia vir. Ia vir. E sabes por qué? Porque, bueno, ela, dende o exilio, da súa familia, tardou moitísimos anos en volver a España.
sobre todo por razóns políticas, teñera convidado moitas veces a nivel político a regresar, a falar do seu pai. Ela levou moi mal o deterioro da imaxe de seu pai como presidente, é dicir, foi unha época moi dura para ela, para a perda da súa nai tamén, etcétera, etcétera. A propia morte de Santiago Casares Quiroga, que morreu dunha maneira bastante terrible, e ela estaba moi pendente, moi unida a seu pai. Entonces, durante moito tempo desbotou a idea de regresar. Regresou cando a chamaron para facer el Adefesio. Nese momento ela estaba, tiña en mente, aproveitando esa xira por España, a chegarse a Coruña. Non se atreveu, marchou. Non funcionou ben o Adefesio, tivo críticas moi negativas e necesitou marcharse outra vez para Francia. E non quería volver a saber nada de regresar a España. Pero de repente houve uns colegas que a chamaron e aí reconsiderou. E estaba a piques de vir que foi cando morreu. Cando morreu. Escoita, alguén me contara esa historia, e alguén da asociación. Que pena. O importante é que a súa Pero memoria que siga tivemos viva. a piques de traela ela físicamente, da mesma maneira que agora, coas actividades paralelas que tamén estamos organizando, ao mesmo tempo que a propia gala, estamos intentando dala a coñecer, porque aquí a xente non sabe quen foi María Casares, como tantas outras actrices ou actores ou Estou a pensar que xente. Sabela Armida está a facer agora unha peza en Madrid onde se xuntan Camí e María Casares e teñen un diálogo. Acábase de publicar o libro de A Correspondencia, Correspondance, que se acaba de publicar a principios deste ano tamén. Bueno, hai moito material e, desde logo, é un mundo fantástico. Nos estamos realmente moi orgullosas de poder dar a coñecer determinados aspectos e traela. De feito, íamos facer un roteiro histórico-literario Por os lugares de... Polos lugares que tiñan un significado, non directamente con ela, pero sí con como era a Coruña naquela época, todo o que tiña relación o mundo obreiro, de onde procedía a familia da súa nai, o mundo máis burgués, a procedencia dos Casares. Bueno, estamos moi involucradas neste tipo de actividades. Mabel, un placer. O que vou facer é emplazarte... Tanto falamos, verdade? Encántame. Pero o que vou facer é emplazarte para falar un día de ti. Para falar un día de ti. Para falar un día de ti, refírome. Falar un día da túa profesión, de como vestiu a profesión. Pensei que me decías falar de min como tal. Non, isto non. Quéreme retirar. A min estos subida non me gustan nada. Non, falar un pouco así de que faz, contar algunha anécdota. Non é tamén desto subida, é dicir, hai moitas batallitas por aí que contar. Un placer por ser de verdade. Que isto é difícil alguén que se senta e quita a máscara que tiñas posta ou que tiñades posta para facer das Marías, non? O sea, pois é un placer cando alguén se senta, quita a máscara e entrégase. Eu non levo máscara nunca. Non, xa vexo, xa. Saio a rúa sen maquillaje. Xa vexo, que maravilla. Moitísimas grazas. Moitas grazas a ti, Carlos. Un placer. Un placer. Xa saben, o mércores 21, no Teatro Rosalía, na Coruña, entréganse os premios María Casares, que son os premios da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Pero a Asociación de Actrices e Actores de Galicia é moito máis cuns premios. Este é un xeito de celebración, pero están a facer unha chea de cousas, co cal non lle perdan a pista. Como lles dicía, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.